Querido amigo alcalde de Baiona, diputado provincial Jesús Vázquez Almuña, cónxu xeral da República Argentina en Vigo, deputada provincial Paula Bouzós, autoridades, medio de comunicación, veciños e veciñas, moi boa tarde a todos e a todas. Feliz 12 de outubro, feliz Día do Pilar e feliz Día de Hispanidade a uns e a outros das orillas do Atlántico. E vadesme a permitir que comence cunha petición, e que teñades algo de comprensión si son algo repetitivo ou si ao mellor peco de ser original, porque digo isto igual que hoxe se compren 533 anos do primeiro encontro entre europeos e americanos. Para min, hoxe, tamén como presidente da Diputación, pois é o primeiro encontro diante de todos vós que teño aquí para conmemorar nesta fermosa vila en Baiona unha celebración que é compartida por todos os que falamos a lingua española. E conmemoramos hoxe este primeiro encontro que significou a construción dunha ponte no océano que nunca máis se volveu ou nunca se entendeu como un muro, senón todo ao revés. Se entende como unha canle de infinitos intercambios bidireccionais que nos fixo a todos moitísimo mellores. En esta era na que estamos a vivir, donde, por desgraza, o foco está máis no que nos divide e nos diferencia, en vez de estar no que nos une e nos iguala, compre lembrar que a partir desta histórica data, a humanidade comeza a topar na mestura de acentos, no comercio exterior e no intercambio de culturas unha nova forma de entender o mundo. Un mundo, en esta terra, sabémolo moi ben, no que ás veces toca ser anfitrión e outras visitantes. E tamén o sabemos moi ben aquí en Galicia, en Argentina, aquí en España e en Hispanoamérica, que un pode sentirse visitante ou anfitrión, pero nunca forasteiro. Porque o que nos une aos que vivimos deste lado do Atlántico, cos irmáns da outra beira, é que, como escribía Rosalía e Gardel, a morriña é a mesma dun pontevedrés que emigrou a Argentina que a dun argentino que vive na rúa Bos Aires de calquera concello de Galicia.